Acompañado polo presidente e a coordinadora da Asociación Acreba, José Ramón Girón e Covadonga Rodríguez, respectivamente, o alcalde Santiago Freire, así como tamén polas deputadas de Benestar Social, Ana Lamas, e Educación, Sandra González. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou as instalacións da entidade no polígono de Augalevada, para coñecer o traballo que a entidade realiza na atención de persoas con enfermidades mentais. Na visita, González Formoso eloxiou a labor que realiza a Acreba, entidade coa que a institución provincial colabora asiduamente. Fan a labor que as familias valoran enormemente, que os usuarios evidentemente necesitan, que a sociedade ten que entender, que ten que interiorizar como un elemento esencial para unha calidad de vida xeral da sociedade. Que a xente teña un horizonte vital, que pense que desto se pode salir, que hai que traballar moito, que hai que deixar rosconos, é verdad, pero que se pode salir. E que a única maneira de normalizar a vida dunha persoa que ten un trastorno mental grave, como é o caso das persoas que nos traballamos, bueno, é un traballo moi lento, de anos, sempre un traballo de anos, pero axudamos a manter esa esperanza de que, bueno, de que podemos chegar a volver de novo, reintegrarnos socialmente, buscar un traballo, formar unha familia, que é o que quere todo o mundo, non? Realmente o noso traballo é ese, normalizar a vida das persoas que teñen un trastorno mental grave, persistente, crónico, que moitos anos de evolución, non? A última achega da Deputación permitiulle poder acceder á compra dunha vivenda tutelada, que de alguma maneira vai a permitir profundizar nesa liña de integración psicosocial, de promoción de autonomía personal das persoas usuarias, que está financiada a súa compra pola Deputación da Coruña, a petición da propia entidade, e que vai a permitir a creación de 20 prazas para esos usuarios e usuarias. A Deputación da Coruña tamén colabora a través das liñas de axuda de benestar social, co financiamento necesario para a compra de vehículos, ou tamén para o desenvolvemento de distintas actividades nos dous centros cos que conta a asociación, un situado en Noia e outro en Ribeira. O presidente da Deputación aproveitou tamén a visita a Noia para chegarse á sede do Club de Remo, en Testal. O club resultou beneficiario este ano dunha axuda para a compra dun novo vehículo para o transporte dos deportistas e embarcacións. Durante a visita destacou o gran traballo que realizan clubs como o de Noia, que contan con case un centenar de deportistas federados, fomentando así disciplinas como o remo, na que Galicia é claramente unha potencia. A furgoneta entregada conta con 9 prazas, das cales 2 son adaptadas para deportistas con algún tipo de diversidade funcional. Ademais desta axuda para a adquisición do vehículo, o Club de Remo Noia conta tamén con outros materiais como embarcacións e remolques para transportalas, adquiridas tamén coa colaboración económica da área de deportes do organismo provincial.